Ano positivo na confraría de Muros, o marisqueo recuperouse en parte polo que os profesionais puderon sacarse un xornal grazas aos bons prezos que se registraron en Lonxa. As confrarías que dependen en gran medida do marisqueo para subsistir están a pasar anos complicados. Por unha situación difícil pasou o Pósito de Muros, aínda que na lonxa local tamén se comercializan peixes. Este 2025 os datos acompañan despois de exercicios algo máis irregulares. Está sendo un ano bastante bo, porque o marisqueo fuinos bastante ben. No tema de peixe na lonxa tamén foi un ano, non digo dos millores, pero tampouco foi dos malos, foi un ano normal. Nós neso estamos de momento bastante contentos no tema das ventas. No que vai de 2025, a lonxa de Muros comercializou 937.740 kilos de diferentes mariscos e peixes, que chegaron case 4 millóns de euros en primeira venda, segundo os datos da Plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar. Unhas cifras que había anos que non se vían na rula local. A estas alturas igual sí, o que pasa que ainda quedan 3 meses, bueno, agora 2 meses xa, bueno, a ver como sale, pero en principio é un ano dos bos. En parte foi grazas ao marisqueo, xa que houbo recurso e os profesionais extraeron máis cantidade que en anteriores campañas. A nosa campaña, o que hai en autorización, tanto a pé como a flote, foi bastante ben. Non é que houbera moitísimo marisco, pero bueno, foron collendo e foron facendo xornal, os precios acompañaron, e pois no libre marisqueo tamén foi unha campaña bastante boa, porque os precios acompañaron prácticamente toda a campaña, sacando a mellor o ameixón ao principio, que foi un poquinho máis barato, despois o resto da campaña os precios foron bons, entonces a xente fixo un xornal, creo que a xente que quedou bastante contenta. Prezos que variaron segundo a especie, pero que deixaron bons rexistros. O ameixón casi a final, non baixou de 10 euros en ningún momento, a final de campaña, 13, 14, 12, 11, que se, por o ameixón é un precio moi bo. Os barcos prácticamente todos collían o tope, que eran 8 kilos, ben, e depois no resto do marisco igual, a ameixa roja, eu creo que foi o ano que máis valor tuvo. Hubo unha época grande que non baixou de 20 euros, agora ao final de campaña sí que baixou un pouquiño, a 15, pero son precios moi bons para ese produto. E pois a ameixa babosa igual, a ameixa babosa casi todo o tempo, é dicir, manexouse de 28 euros non baixou en ningún momento, de aí para arriba. Entonces son precios bons. E tamén houbo algo de berberecho. A pé, igual o peor o berberecho, máis que nada, porque ao non ser berberecho moi grande, como entraba berberecho de fora, pois aí sí que notamos un pouco, non, por os precios, entón tivemos que baixar un pouquiño os topes da xente para intentar manter o precio do produto, pero sería o mellor o produto que máis, é dicir, que menos valor ten ahora mismo, porque os anos atrás o berberecho era o produto estrella, en cambio agora, se tes a sorte, se tes berberecho bo, falamos cando falo bo, falo segunda, terceira. Se o berberecho é un poquinho máis pequeno, como entra de Portugal, entra de Francia, entre todos os lados ahora mismo, entonces non vale ben. Entonces aí sí que temos que intentar baixar topes para non meter moito produto, senón vai tirado. Polo que marca o curso 28-29 como o primeiro no que se poderán desenvolver as clases no novo centro educativo. Estuveron paradas unha semana e pico por Tosina. E pois a campaña de a flote en autorización foi no mes de maio, na nosa autorización, e pois o libre marisqueo empezou o día 1 de setiembre e rematou a última semana de setiembre tamén. Unha vez estea a nova instalación rematada,